exacto para demostrar que esta cidade ainda está viva, que temos moitas posibilidades. Isto era Atenas de Galicia, ora un páramo cultural. Isto era unha cidade moderna, unha cidade moi aberta, e ora unha cidade que parece sacada da reconversión dos anos 80. Adiantarnos pola dereita todas as cidades da nosa contorna, Santiago, Lugo, Pontevedra, cidades humanas, cidades... Apoyar o pular candidaturas en a cual el sector progresista este representado, que se ensanche el sector progresista, porque pensade que en estes conceptos solo aquelas organizacións que teñen ese pensamento progresista son defensores deste tipo de proxectos. Aquelas outras organizacións pensan máis no interés privado, no negocio, e por lo tanto creo que é moi importante que hoxe rachemos dunha vez esta tendencia de gobernos conservadores na cidade e que os gobernos progresistas se abran camiño, e ese camiño nos abra tamén esas maiores posibilidades dunha maior esperanza de vida, dunha maior calidade de vida, non só de vivir moitos anos, senón de vivir esos anos cunha boa vida. Por eso, eu creo que tedes que apostar e difundir claramente o mensaxe que transmitimos de Ourense Mellor. Quero dedicarlle un recordo especial para unha persoa que hoxe non pode estar con nós, que sei que está, que nos ten no seu corazón, que sei que está pendiente de nós, que axudou a montar esta plataforma, e quero ter un recordo especial para él. Él sabe que é. Que queredes que vos diga? Pois que me dixeron, desde fai semanas están me dicindo cando me paran pola rúa: pero tú pa onde vas? Pero se tú xa fixeches o que tiñas que facer, e vou ido de todo. Pero se tú agora xa eres un gallo flauta. Pero se tú xa... Como vas en estes momentos a meterte en política, na túa situación? Quédate no sofá, non me din atende os netos porque non os teño, pero estáme dicindo que me aparque. E eso ten peso, lógicamente, e é normal que aquelas personas que me queren me digan eso, que quere dicir que se preocupan por mí.